Gracias. A emigración dos avós e dos bisavós, das avoas, das bisavoas, a de Rosalía, a de Latinoamérica, regresou como unha fantasma para darnos de bruces coa realidade. Emigraron tamén os pais, as nais, a Europa. E hoxe, cando eses avós, eses avoas, eses pais e esas nais pensaban que os seus fillos e fillas tiñan xa o futuro máis seguro do que era se eles o tiveron, se atopan con que tantos esforzos, en moitos casos, son desgraciadamente baldíos. Agora mesmo estamos vivindo xa a terceira ola de migración da nosa sociedade. Porque as nosas mozas e mozos están tendo que emigrar por centos, pero agora xa non marchan de calquer maneira, marchan en moitos casos, como xa se dixo, sobradamente cualificados con estudos, con másteres, pero sen oportunidades no seu país e no seu estado. Este goberno está impedindo que os mozos e as mozas podamos vivir na nosa terra. Nos está forzando a emigración. O paro, a precariedade, a pobreza, a exclusión e o exilio son o pan de cada día da mocidade galega. Este goberno é absolutamente incapaz de xestionar a maior riqueza que ten nas súas mans, a xuventude deste país. E nos aplica as súas receitas neoliberais, mentres logo, hipócritamente, se laia da deficiencia demográfica, obviando que a mocidade non marcha por gusto, senón que é expulsada polas súas propias políticas, obviando que a xente non pode emanciparse e ter descendencia, e non o fai tampouco por gusto nin comodidade, o fai porque o paro, a precariedade e a temporalidade deciden desenrolar a súa vida. As mozas e mozos soportan un paro insoportable no noso país. No último ano, o 70% do emprego destruído ten faciana de mocidade. Corresponde aos homes e mulleres menores de 35 anos do noso país, segundo os últimos datos da EPA. Moitos e moitas, por certo, como xa dixen, sobradamente cualificados, xa que Galicia conta cunha taxa de paro cualificado moi superior á media do Estado. O desemprego juvenil de longa duración se achega en Galicia o 45% nos menores de 30 anos. As mozas e mozos galegos están sufrindo as consecuencias das políticas e de anos de políticas a favor dos mercados. O paro juvenil non é, señorías, algo conxuntural. O paro é estrutural, é propio deste sistema capitalista. Ademais, as mozas e mozos que atopan traballo o fan, como xa se comentou, de maneira precaria. Tendo que asumir as migallas que o sistema lle ofrece e case o 94% dos contratos que se crearon no ano 2013 en menores de 30 anos eran contratos temporais. Eran, polo tanto, contratos precarios. A capacidade de crear estabilidade laboral non só non existe para este goberno, sino que tampouco se lle espera. As sucesivas reformas laborais, pero sobre todo a última do Partido Popular, están obviamente encamiñadas a conseguir a gratuidade dun despido que xa era prácticamente libre e contribuir á precarización das condicións e os dereitos do traballo. Con estes datos, non é de extrañar que no noso país só o 21,6% das mozas e mozos de entre 16 e 29 anos se podan emancipar. Un auténtico drama social que todavía se acrecenta máis, o podemos ver, cando os datos nos din que entre os 30 e os 34 anos de idade, unha franxa de idade na que se supón que as persoas se deberían ter medianamente encamiñada a súa vida, hai un dato desesperanzador que di que o 66,1% están emancipados, pero o resto non poden vivir fora de casa dos pais. Tampouco a mocidade obreira pode optar por os estudos, porque non, bueno, sabemos que como alternativa a falla de traballo moitas persoas intentan, entre comiñas, reciclarse, volver a estudar ou estudar outras materias, outros ciclos ou outras carreiras. Retiradas becas Erasmus, falla de axudas e becas ao estudo, menos profesorado, encarecemento das segundas, terceiras e posteriores matrículas, incremento das tasas na formación profesional, teñen dous objetivos. Primeiro, impedir que as obreiras e os obreiros poidan acceder aos estudios e facilitar a mercantilización da educación, feito que corrobora o incremento de endebedamento nas familias para custear os estudos dos fillos e fillas. Iso sí, cando o estudantado se manifesta exixindo os seus dereitos, se desagrede violentamente con cargas policiais, como sucedeu fai un par de semanas en Vigo. E ademais, o goberno central continúa teimando en expulsar a mocidade dos dereitos sanitarios,
porque agora tamén, despois do Real Decreto 16/2012, emitiron unha emenda aos presupostos xerais do Estado que pretende retirar o dereito a acceso á sanidade a todas as persoas que, ademais non ter traballo, teñen que buscarse a vida fora do conxunto do Estado. A eso tamén preguntaremos nesta Cámara. En resumo, as mozas e mozos do noso país se les obriga a mendigar o emprego, se les precariza, se les desafiuza e se les obriga ao exilio mentres este goberno continúa obedecendo as políticas que impón a Troika. Obviamente, dende AGE imos apoiar esta iniciativa porque consideramos que calquer cousa que se traia para corregir esta desfeita que está a producir este goberno entre a mocidade é suficientemente positiva.